Estamos de volta repasando a actualidade local e agora xa nos metemos de cheo con entrevistas. Temos varias nesta mañá. Gustoulle, o noso convidado esta última cuña, este último spot, que di que Boiro está de moda, claro. Convidamos de novo aos nosos estudios o Cal, e agradezo que dende Boiro se achegue ata a Rúa San Pedro de Mezonzo aquí en Compostela para falar da actualidade do municipio de Boiro. Alcalde José Ramón Romero, benvido, bos días. Bos días, bo día. Como quedaba Boiro? Pois cun sol espléndido. Sí? Sí. Bueno. Sabes que está de moda e... Non tedes tanto cambio brusco de tempo como temos en Santiago? No, sí, a ver, tamén Sí. hai cambio brusco, pero bueno, sí, a verdade é que as temperaturas son moi suaves, non? Bueno, imos comenzar a falar que o tempo non creo que se nos bote en riba. Unha das noticias que tamén publicábamos en Radio Líder Santiago que fala moi ben de como se está a impulsar o emprego no Concello de Boiro. O titular que puxemos nós, que outros moitos medios tamén, Boiro lidera o crecemento de emprego en España. Isto, contame, alcalde. Bueno, pois a verdade é que, bueno, foi unha noticia importante, non? Que, bueno, e que estemos no top 10 de dos municipios de máis de 10.000 habitantes en crecemento de empleo, pois é unha boa noticia, non? E eu creo que ben do bo facer que estamos facendo en Boiro preocupándonos por ese crecemento de empleo, non? Donde un dos buques insignias é pois ese viveiro e ese centro de formación que temos no polígono industrial que está dando moi bons resultados e donde están pasando polas nosas aulas entre 300 e 400 rapaces todos os anos cunha taxa de inserción pois dunha media dun 74%, non? Xa estamos neste momento movendo xa no centro pois sobre 2 millóns de euros en formación, non? Eu creo que ese é un dato importante. Pois tamén, pois, oye, as empresas grandes que temos no municipio que tamén son as grandes impulsoras de crecemento de emprego e este goberno porque traballa por eso, porque creemos seriamente que o emprego é a vida dun pobo, non? Eu sempre o digo e non me cansarei de dicilo que nun pobo donde hai traballo é un pobo vivo e nun pobo donde non hai traballo, por desgraciadamente é un pobo morto, non? Alcalde, un pode atopar traballo nun concello como pode ser o de Boiro e despois ven o buscar vivenda para poder traballar aí. Algo que xa anunciou, que xa está máis que a bombo e platillo esa construción de vivenda e vostede presume de que moi poucos concellos no conxunto do Estado, xa que estamos falando de datos estatais tamén coa xeración de emprego, poden permitirse tanta vivenda ao carón do mar. Boiro sí. Pois sí, próximamente xa faremos unha presentación dese proxecto porque a intención é neste ano pois xa aprobar o proxecto de urbanización. Este mesmo ano xa? Este mesmo ano, estamos falando concretamente de 904 vivendas e como ben dicía vostede, pois en primeira línea de playa, non? E eu creo que todo vai ligado, non? Por un lado, o empleo, pero para o empleo necesitamos vivenda e vamos a ter vivenda e tamén o terreo industrial que levamos tempo xa traballando e que se está avanzando moito e que próximamente, pois, bueno, seguramente veremos xa visos desa nova ampliación do polígono de Boiro, non? Falando de emprego, en poucos días, penso que o 14-15 vais a celebrar unha feira do emprego que xa hubo unha réplica anterior, penso que no 2023, tamén en formato feira, inténtase dinamizar todo isto do emprego, non? Pois sí, a primeira edición pois foi no ano 2023, agora vamos a facer a segunda edición, efectivamente, o 13 e 14 de maio, e, bueno, a verdade é que o formato que fixemos nese primer ano funcionou moi ben. Hai un día dedicado ás empresas, que sería o mércores, e o xoves pois xa dedicado aos demandantes de empleo. Dedicado ás empresas, pois hai mesas de traballo. Este ano vamos a falar da inteligencia artificial e como as empresas xa empezan a utilizar a inteligencia artificial, sí. E despois os demandantes de emprego pois vai a haber talleres e tamén pois vai a haber stands das grandes empresas do Barbanza onde os demandantes poden deixar o seu currículum e tamén lle fan ali in situ pois entrevistas para, bueno, por si xa, pois, oye, xa salen fichados para a empresa, non? Na outra edición tuvo moito éxito e contamos que este ano tamén teña ese mismo éxito ou mellor, non? Se manexa vostede ben coa inteligencia artificial ou aínda hai zonas oscuras? De momento aínda hai zonas oscuras. Sí? Bueno, o tema do emprego, que penso que é fundamental. Todo o mundo penso que calquera familia, calquera mozo
necesita do emprego para subsistir, para ter maior independencia, e aí está Boiro, liderando o crecemento do emprego todo no conxunto nacional, no top 10, que uns cantos concellos hai de máis de 10.000 habitantes en España, e aí está Boiro como referente. E con esa feira do emprego, que penso que é unha ferramenta tamén moi útil, sobre todo para aqueles que aínda non saben moi ben cara a onde ir, non? Xente que acaba de finalizar unha carreira, xente que quizáis non sabe que ramas son as máis favorecedoras agora de acabar uns estudios e xa ter traballo, unha ferramenta tamén bastante interesante. Falando de traballo, bueno, que teño varios temas aquí anotados, pero un é a relación de postos de traballo, que se chama habitualmente, se o ven escrito en algunha crónica, a RPT, que iso é mellorar as condicións dos traballadores que fan posible que un concello, unha administración, neste caso local, funcione. Efectivamente, sí, era unha demanda de fai moitos anos, pois estamos falando de fai 20 anos que non se aproba unha relación de postos de traballo no Concello de Boiro, efectivamente, 20 anos. Bueno, era unha promesa que tiñamos cos empregados públicos este goberno e estamos cumplindo, non? O que se lle había prometido é que na primeira legislatura se iba a facer a consolidación de empleo, porque preto dun 80%, máis dun 80%, bueno, pois non tiña ese emprego estable. A anterior legislatura fixemos esa consolidación de emprego e o que lle había comentado que esta legislatura pois, iba a aprobar unha nova relación de postos de traballo e unha subida salarial, non? O pasado mércores foi a pleno aprobación inicial, unha nova relación de postos de traballo adaptada aos tempos, vale? En 20 anos cambiaron moitos postos de traballo, as funcións, as responsabilidades, adaptar todos estes postos de traballo, a creación de novos postos de traballo adaptados aos tempos que vivimos e naturalmente pois tamén algo importante para os traballadores que é esa subida salarial que non tiñan dende fai 20 anos. Estamos falando dunha subida salarial histórica, estamos falando de máis dun millón de euros, dos cales estamos orgullosos, bueno, e esperamos que agora non haga alegacións e que en 30 días, que porque xa está publicado, pois, oye, xa va a aprobación definitiva. Se hai alegacións, tendremos que volver a leválo a pleno, estimar ou desestimar esas alegacións e xa unha aprobación definitiva. O que sí, pois, se garante aos traballadores que esa subida salarial vai ser con efectos retroactivos a 1 de xaneiro deste mismo ano. Eu creo que teñen que estar contentos os traballadores. Descorcharon o champán, alcalde, polo menos, Espero que estean... Tiveron que, bueno, ou polo menos xa está a enfriar. Sí, a ver, a verdade é que pola nosa parte estamos moi contentos e pense que pois para nós é un sacrificio porque non é que vamos a perder, pero sí é verdade que non vamos a dispoñer dese máis de 1 millón de euros para facer obras ou servicios, pero eu creo que vai estar ben invertido, eu creo que os traballadores teñen que estar contentos e, bueno, e agora toca a eles pois traballar e darlle ese bo servicio aos ciudadanos e ciudadanos de Boiro, non? Teño por aquí un par de apuntes que quizáis teñen unha explicación máis extensa, pero tamén se está traballando agora mesmo para levar a 5G a toda a poboación do concello, tamén hai obras en Espiñeira, na subida, non? Son esas obras do día a día que ao final intentan mellorar a calidade de vida da xente, non? Efectivamente, sí, a verdade é que Boiro ten un porcentaxe xa moi grande de rede e bueno, onte estuve en unha mesa de traballo ca subdelegada do goberno na provincia da Coruña, con María Rivas, pois vendo aquelas zonas donde aínda temos esas eivas de fibra óptica, estuvamos analizando núcleo por núcleo e, bueno, vamos a empezar a traballar para que pronto sea realidade e esos pequenos núcleos que neste momento están sin rede, pois poda chegar o antes posible. A verdade que foi unha mesa de traballo moi aproveitable e daqui darlle as gracias á subdelegada pola implicación que ten sempre con Boiro. Non levan as mesmas siglas políticas, pero sí que aparecen reivindicando a necesidade o Concello de Boiro e o Concello de Rianxo dunha residencia. Penso que son fotografías que moi pocas veces se deixan ver. En este caso, veuse a vostede con Julián Bustelo, rexidor homólogo en Rianxo, reivindicando algo
como unha residencia. Sí, conte que somos unha comarca moi importante, non só en habitantes, sino tamén económica, e bueno, e temos unha carencia pois de plazas de residencia, non? Bueno, isto surxe, esa alianza surxe a raíz do anuncio do presidente Rueda, donde no debate do Estado de Autonomía anunciaba esa creación de 24 residencias para a nosa autonomía, un novo modelo que deixan atrás pois aquelas residencias de 150 plazas, e ora o que fan é dúas residencias en dous concellos limítrofes, unha delas de 120 plazas e outra residencia satélite desa primeira de 30 plazas. E para iso o que anunciaba é que hai que haber convenios ou alianzas entre os concellos limítrofes. Bueno, a raíz dese anuncio do presidente Rueda, que aplaudimos, oye, que se vayan a crear, despois de tantos anos, 24 residencias, pois nos poñemos en contacto os dous alcaldes e ese mesmo día empezamos a traballar para facer o anuncio de que vamos a ir da man. Xa se enviou unha carta ao presidente Rueda onde comentamos que nos poñemos a disposición del para traballar nesas dúas residencias para Boiro e para Rianxo, e que temos a súa disposición pos terreos en ambos concellos que pondremos a disposición da Xunta de Galicia para que a comarca de Barbanza teña esas residencias públicas e aumentemos o número de plazas tan necesarias, non? Pois o Gallá teña recibimento esa disposición. E unha das cuestións que tamén non quero pasar de alto nesta visita do alcalde de Boiro aos nosos estudios é que Boiro penso que tamén quere liderar entre as 10 mellores casas da cultura de España, porque chegounos un vídeo, vimos un vídeo dunha remodelación futurista pero realista, do que pretende ser a nova Casa da Cultura. Sí, a Casa da Cultura é unha referencia, e foi sempre unha referencia no noso municipio e na comarca. Non, esta Casa da Cultura data de 1988, van alá 37 anos, foi moi pionera no seu día a nivel comarcal, era a única dese tamaño acorde para Boiro, foi feita con esos visos de futuro, non? Estamos falando de 37 anos que cumpliu con creces pois ese traballo, e Boiro ora no 2025 non é o Boiro de 1988, non? Nós podíamos facer unha simple ampliación, pero creemos que temos que ser tamén e pensar no futuro cando ese goberno tamén do ano 88 fixo ese tipo de instalación, e estamos creando unha Casa de Cultura para outros 40 anos. Eu creo que hai que ser ambiciosos nese sentido, e o que non se pode estar facendo cada 5 ou cada 10 anos reformas nos edificios, non? Eu creo que unha gran remodelación, non? Exactamente, sí, conte que, o auditorio vai pasar de 289 prazas a 535. Creo que son necesarias, máximo porque había espectáculos que non podíamos xa levar a esa instalación porque non estaba acorde para poderse levar a cabo, non? Eu creo que con esta nova instalación vamos a poder albergar todo tipo de actuacións, sobre todo actuacións teatrais de máximo nivel que agora non podíamos levar, e non só o auditorio, non? A biblioteca vai a crecer, vai haber aula de estudio, vai haber aulas multifunción para formación, etcétera, e novas oficinas. Eu creo que é un bo proxecto, é un proxecto ambicioso, efectivamente, vamos a invertir preto de 4 millóns de euros, pero creo que é unha obra necesaria polo nivel cultural que neste momento ten. Que tempo ten de execución? En que proceso está agora mesmo? Sí, o mércores pasado foi aprobado xa en pleno o proxecto, e agora estamos xa ca licitación. Tan pronto licitemos e adjudiquemos, empezaremos as obras, e ten un período de execución de 12 meses, non? O que nos din os técnicos é que esos 12 meses incluso se poderían acortar a 9 meses, non? A nosa intención é que o antes posible pois xa teñamos esa nova ampliación e rehabilitación da ansiosa Casa da Cultura. Di por aí un spot que é un lema de que Boiro está de moda, e ben é certo que cando chegan esta etapa de primavera-verán, o Concello de Boiro medra en visitantes, medra prepárase Boiro, non? Para recibir a un montón de turistas. Un ano máis, entendo que Boiro segue estando de moda e aposta porque siga estando, non?
Sí, sí, a ver, nos facemos todo o posible para que as persoas que nos visiten estean como na súa casa. E é verdad, pois, que en épocas estivales nos visita moitísima xente, pero sí que levamos xa detectando desde fai anos que hai xente, sobre todo País Vasco, xente de Madrid, xente de Castilla, León, que xa está pernotando de forma permanente en Boiro, non só na época estival, con segunda... Non agardan o verán, non? Sí, sobre todo xente xubilada Sí. e que está prácticamente xa casi Con segunda todo o vivenda? ano, sí, con segunda vivenda, e o estamos notando e a nosa sospeita, porque sí que se ve a xente, xa empezan a saludar, xa me conocen e o sabemos porque a piscina é gratuita, levamos un control e vemos que hai moitísima xente de fora que está prácticamente todo o ano vivindo con nós e, solo se desplazan para ir ao médico, para visitar aos fillos e a verdade é que dá gusto, non? E o que me trasladan é que, a verdade é que falando con eles pola calle, hubo un matrimonio que me decía que estaban moi a gusto porque en Boiro teñen a calidad de vida dun pobo, pero cos servicios dunha gran cidade, non? Que resume un pouco o benestar que demostra Boiro. E que sempre están ocurrindo cousas. Outro día chegueime a Boiro unha carreira ciclista, outro día chegaste a Boiro e sempre están ocurrindo unha especie moi viva, non? Sempre que se pode a actividade esa que se ve, non? Probas deportivas, etcétera, etcétera. Sí, a verdade é que tanto a nivel deportivo como a nivel cultural temos unha programación moi intensa durante todo o ano, durante os 12 meses do ano. E a verdade é que, algo que tamén lle choca a xente que cando ven a Boiro ve a todos os rapaces con chándal, non? Con chándales deportivos. Esa é a masa que temos deportiva, non? Que todos os rapaces están facendo deporte e porque temos, deportes de todo tipo, non? Desde taekwondo, ciclismo, voleibol, piragüismo, remo, e temos os clubs tamén na élite, non? É verdade que iso dá gusto. Eu estou cada día máis orgulloso de ser o alcalde de Boiro por ese dinamismo, non só económico, sino tamén deportivo e, como non, cultural tamén. Pois distintos temas que tivemos en riba da mesa neste tempo de charla de tertulia con José Ramón Romero García. En que está a traballar? Pode adiantarnos algo así, un spoiler da xestión que lle gustaría? Porque isto xa se sabe. Sí, pois agora estamos, xa poñendo en marcha toda esa planificación destos dous anos das grandes obras e das pequenas obras e agora neste momento estamos centrados xa en o inicio das obras. Estamos agora tamén, empezamos este luns xa cos desproces de todo o municipio e traballando día a día e non só ejecutando esos proxectos destes dous anos de traballo intenso, sino facendo xa tamén esa nova programación para estes dous últimos anos antes das eleccións, non? Mais calmados os plenos, como... Sí, a ver, os plenos en Boiro, dende que estamos no goberno, son moi tranquilos, moi áxiles. Pode haber algún donde habrá certo nerviosismo, pero a verdade é que moi tranquilos. A verdade é que este último foi un pouco, sí que foi un pouco intenso. Tamén temos que ver que a medida que se acercan as novas eleccións, pois a tensión vai crecendo. Pero eu creo que temos boa xente tanto no goberno como na oposición, xente educada, e o que espero é que sigamos dando ese exemplo na comarca de plenos tranquilos e productivos, non? Ten eslogan para o 2027? O alcalde de moda? Pois aínda non, pero habrá que empezar a traballar. José Ramón Romero, alcalde de Boiro, graciñas por vir, por analizar moitos dos aspectos interesantísimos que deixa o día a día esa xestión do seu grupo de goberno no Concello de Boiro. Graciñas e ata a próxima, ata cando queira. Gracias a vostedes e hasta a próxima. Graciñas.